Bos días a todos e a todas. A emerxencia sanitaria provocada pola COVID-19 creou un novo escenario para as empresas e persoas autónomas, no que xurdiron novas necesidades e se acentuaron outras. Dentro do programa IGAPE Responde tratamos de dar os apoios ás PEMES e persoas autónomas para enfrentar esta nova situación. De acordo? Como se fai? A través de resposta a consultas que nos formuledes, consultas concretas, sí, que un experto resolverá nun breve espacio de tempo, ou na implantación de algunha medida que leve máis tempo e que se poida facer a través do acompañamento dun experto. O programa IGAP Responde, como sabedes, organizase en 5 ámbitos. Eu son coordinador do ámbito xeral e hoxe vamos a falarvos do ámbito xeral. Que pode facer pola vosa empresa o ámbito xeral? O ámbito xeral o que fai é tratamos de axudarvos na análise do voso modelo de negocio, é dicir, de analizar como a COVID-19 impactou no voso negocio, cal é a vosa situación actual e avaliar algunhas alternativas a desenvolver de cara ao futuro máis próximo. Como se fai iso? Pois iso facémolo utilizando unha ferramenta denominada Canvas, que nos permitirá realizar unha análise dese modelo de negocio, do voso modelo de negocio. O modelo Canvas é un lenzo con 9 divisións que, agrupadas de diferentes formas, simplifican as 4 grandes áreas de todo o negocio. Cales son esas 4 grandes áreas? Son os clientes por unha banda, por outra banda a oferta que ofertamos a eses clientes, a infraestructura do noso negocio e a viabilidade económica do noso negocio. Entón, anímovos a todos e a todas a utilizar o programa IGAPA Responde para formular todas aquelas consultas que poidan ser interesantes para o desenvolvemento do voso negocio e recordar que, aínda que hoxe falamos do ámbito xeral, tamén están os outros ámbitos nos que podedes formular preguntas ou cuestións para que un experto vos axude a resolvelas. Vale? Moitas gracias.